Tal. Hola. Coitase, non? Sí. Perfecto. Sí, non sei se a mí me escoitades tamén. Sí, perfecto, Xavi. Sí, sen problema. Hola, boas. Hola, Roberto. Que tal? Bueno, non sei se apago mentras ou comides facer. Pois a retransmisión imos comezar co acto nun par de minutiños. Entón, bueno, a idea é que mentres non, bueno, que non estea falando que teña o micro silenciado, vale? E logo, para cando queirades participar, se utilizades, bueno, o símbolo do pulgar ou, bueno, un dos simboliños que vos aparecen aí no apartado de reaccións, logo xa, dependendo, pois, de cantas persoas, bueno, de quen o pida antes, pois xa vos vou dando palabra, vale? Perfecto. Moi ben. Bueno, Saleta, vou empezar a preparar isto, xa che envío a mensaxe, vale? Vale, perfecto. Mira, unha pregunta, e vexo que empeza a haber mensaxes tamén no chat. Como facemos co chat? Aí vas ti, encargaste de todo, Saleta. Bueno, se necesitas axuda para algo, pídenos axuda. Penso que das mensaxes se vai encargar Baños, non? Ah, vale, perfecto. Sí, vale. Pero hai mensaxes no chat aquí, do de Zoom? Non as vexo. Bueno, acabo de ver unha que pon boas nada máis, pero... Non, as do chat... no, perdón, vale. Non era unha mensaxe privada. Desculpade. E quen máis entrou aquí? Abigail e María. María. E Raúl. E Duarte. Benvidas e benvidos. Nicolás. Ui, claro, que agora xa hai dúas pantallas, xa non aparecían. Pois comezamos. Boa tarde a todas e a todos. Son Saleta Chao Rivas, militante do BNG en Londres. Moitas grazas por estar aquí con nós nesta tarde de venres para participar neste primeiro acto organizado polo BNG en Gran Bretaña e Irlanda. Neste verán vivimos en Galiza unha gran onda de ilusión que nos fixo creer que podemos ter a primeira presidenta nacionalista da nosa historia. Unha onda de ilusión que segue a medrar con victorias colectivas como a recuperación do Pazo de Meirás que se fixo efectiva onte. E hoxe traemos esa ilusión tamén á diáspora contando ca presenza de dúas mulleres que a verdade non precisades moita presentación. Con esta conversa, desde o BNG en Gran Bretaña e Irlanda, queremos pôr en contacto a diáspora nas illas co BNG no país para compartir inquedanzas e tecer pontes dentro da Galiza global. Contamos así con Ana Miranda, representante do BNG en Europa, e a que xa tivemos por estas terras antes da pandemia. Ana Pontón, portavoz nacional do BNG, líder da oposición, azoute das políticas en branco e negro do PP e de Feijóo no Parlamento de Galiza. Ana, a ti tamén nos gustaría verte por aquí en canto a Covid o permita. Benvidas as dúas a este encontro virtual. Que tal? Moi boas. Moi ben, pois a todas as persoas que estades na chamada, nas que estades participando na chamada de Zoom, convídovos a participar cas vosas preguntas e as que nos seguides polo Facebook a enviar os vosos comentarios a través do chat. E xa que a inminencia do Brexit foi un dos motivos que nos levou a organizar esta conversa, comezamos unha pregunta que nos trasladaba Miguel Rodríguez a semana pasada. Para as dúas Anas, credes que a saída do Reino Unido da Unión Europea abre algún tipo de oportunidade nova que poida ser aproveitada por Galiza? E se é así, cal e como se podería aproveitar? Unha das dúas, a que queira ir primeiro? Bueno, como cairades. Se queredes, primeiro un saúdo moi grande a todo o mundo que
que se está conectando, que estamos en directo, en especial a este grupo do BNG en Gran Bretaña e en Irlanda, e a todas as persoas que dun xeito ou do outro se interesan tamén polo BNG e polo que decimos nestes días, ademais, nos que onte tivemos unha boa nova e que logo seguro que falaremos tamén dela, non? Nestes momentos estamos agardando a ver que pasa en Bruxelas o domingo, agardando que pasa nese acordo de retirada, se hai acordo sobre o acordo ou desacordo final. E, por tanto, até domingo non se saberán as consecuencias. Estamos no período de transición que, como ben sabemos, ben sabedes, porque o sufrides nestes momentos pola incertidumbre que provoca, remata o 31 de decembro deste ano, e estamos nunha situación na que vai depender moito dos acordos aos que se chegue, sobre todo para os vosos dereitos como cidadanía, tamén para todo relativo ao tema de imposición, efectivamente, que será unha das preocupacións, por suposto, pois o que pase a nivel de fronteiras, en particular co tema de Irlanda do Norte, que máis ou menos está saldado, pero que hai certa incerteza. O período de transición vai depender moito para o que pase despois cos dereitos, como ben sabemos. No caso de Galiza, é verdade que a implicación, tanto como queden os vosos dereitos como galegos residindo no Reino Unido, tamén o impacto que pode ter nos servizos, o impacto que pode ter fundamentalmente na pesca, non? No sector pesqueiro, onde non hai por lo momento acordo e ademais hai unhas discrepancias moi grandes. No noso caso, ademais, coa alta dependencia, co acceso ás augas, se ao final é un país terceiro. Non sei se abre demasiadas oportunidades. Eu creo que son peores as consecuencias do non acordo sobre a retirada que desde logo ficar nunha situación así de incertidume, non? A mí pareceme que tería que haber acordo, eso sería o desexable, o que ademais vos nos transmitistedes cando estivemos aí, e ademais imos a trasladar, e agora tamén o comentaremos máis detalladamente, imos trasladar nos parlamentos, como xa fixemos, tanto no galego como no estatal como no europeo, a preocupación polas consecuencias do que pase para as vidas no día a día, non? Entón, fundamentalmente tamén, se ao final o Reino Unido non chega a acordo, como parece que o señor Boris Johnson non quixo xa dende un principio, non? E en función diso, pois tamén se como terceiro país que situacións de reciprocidade se poderían dar, etc. Sabemos que en materia de seguridade social, e o concretaremos despois, vai haber unhas garantías que seguramente se respeiten, non? Sobre todo en materia de dereitos, prestacións. Mais estamos atentas. Bueno, hola, moi boa noite. Para min é pois, un placer poder estar hoxe aquí neste encontro. Agradecerlle moitísimo a presentación a Saleta, a todos e todas os que estades aquí. Sí, en canto pase a COVID temos que poder organizar algo en vivo e en directo, ¿no? Que están moi ben as novas tecnoloxías, permítenos seguramente estar moitos e moitas aquí que de outra forma mellor non nos podíamos congregar, pero tamén creo que nos falta un pouco desa calidez humana que estamos botando tantísimo de menos no medio desta pandemia, non? A ver, eu creo que ainda estamos nun momento que quizáis hai unha negociación que non é todo transparente que debería de ser, non? Seguramente en todo o que estamos vivindo estes días hai moito de escenificación, non? Política. A verdade é que tampouco temos todos os datos como para poder decir que vai a pasar no próximo domingo, non? O que está claro é que eu creo que tanto a Unión Europea como o Reino Unido teñen os dous moito que perder no caso de que non haxa unha negociación e iso pois, pode ser un marco que favoreza a que ao final pois, o Brexit se produza sin que haxa, eu creo que un impacto moi forte pois, a nivel dos dereitos das persoas que estades aí ou tamén a nivel dos intereses que ten a propia, o propio Reino Unido neste momento, non? Porque é certo que eles, por exemplo, teñen unha parte moi importante da nosa frota está pescando en caladoiros que son británicos, pero tamén é verdade que moita desa frota xa tiña bandeira británica.
e eles teñen outro problema, e que os maiores consumidores de peixe non están nas illas, están no continente. Entón, se tes un gran caladoiro de peixe, pero non tes a quen vender, tamén se aplica unha política arancelaria, pois o certo é que ti tamén tes un problema. Entón, eu quero decir que é evidente que aquí se está producindo un escenario novo, non? Un escenario diferente, que nos está, eu creo que traducindo dous aspectos que son a ter en consideración, sobre todo no marco global que xenera, non? Un é que máis alá, non, de que puidera haber un certo chauvinismo no debate que houve sobre o Brexit, tamén está habendo un cuestionamento das políticas que se fan desde a Unión Europea, que ese é un debate que está eu creo que enchoupando, non, a ámbitos moi diversos, e mesmo se vemos a propia resposta que lle están dando esta crise da COVID desde as instancias europeas, creo que eles son conscientes das debilidades que ten o proxecto europeo, non? E se comparamos o que se fixo na anterior crise con esta, non, caeron todos os dogmas, por exemplo, de contención de gasto, déficit cero, recorte de dereitos, non investimento público. Eu creo que detrás, non, dese xiro, non, que se dá en como se enfronta esta crise, tamén estamos vendo que eles son conscientes de que hai tamén un cuestionamento en sectores sociais moi importantes de moitas das políticas que se están impoñendo desde a Unión Europea. E, bueno, creo que aquí o que estamos ante o inicio dun debate, non, onde máis alá do que significa o Brexit e do que significa para vos, que é moi importante, non, desde o punto de vista en que hai moitas persoas que estades pois vivindo e traballando no Reino Unido e que nos pois tamén queremos que se preserven os vosos dereitos. Eu creo que estamos ante un cambio digamos, no escenario a nivel global que pode ser o inicio de moitas cousas ou non, que en política nada está escrito e en todo caso é mellor non facer moitas apostas de futuro porque ou moitas cábalas, porque senón facilmente a realidade te desmonta. Moi ben, moitas grazas. Pois seguimos abrindo a conversa, se alguén quere seguir facendo preguntas sobre o Brexit ou se queredes quizáis traedes preparadas outros comentarios, pois animádevos e comezamos entón. Alguén lle gustaría? Alex. Non se che escoita, Alex. Escoitáseche moi baixiño. Non, moi baixiño. Problemas tecnolóxicos. Non. Ségueseche escoitando moi baixiño, Alex. Vale, outra persoa, entón, a quen lle gustaría facer unha pregunta? Creo que Enrique tiña unha pregunta por aí. Sí? Perfecto, Enrique, dalle. Hola, eu son de Vigo, levo 25 anos vivindo en Londres. A pregunta miña, comparado co problema do Brexit, pois é un pequeno soño que eu teño, que é poder ter unha biblioteca de literatura galega en Londres. Eu escribinlle o Instituto Cervantes, a biblioteca da Raíña Sofía, hai 2 anos, cando eu era socio, e non me responderon, pedinlle se podían ter literatura galega na biblioteca e, a resposta que tiven foi nula. E, vin recentemente que o Instituto Cervantes firmou un documento no que se compromete a promover as linguas cooficiais do Estado español. E, pois parece un bon momento para intentar facer algo nese ámbito. E, pois quería preguntar que canles habería que mover para poder acadar o obxectivo de ter literatura galega no Instituto Cervantes. Ana Pontón. Pois sí, nada. Creo que é moi interesante a pregunta e a reflexión que faz por unha cousa, non? Porque detrás do papel que ten o Instituto Cervantes está tamén a propia visión que ten o Estado español, onde vemos que é un Estado que non acepta a diversidade cultural, lingüística e nacional como un valor, senón que aí parece que o viven como unha ameaza, e iso tamén eu creo que
explica por que o Instituto Cervantes non fai unha promoción nin do galego, nin do, descoñezo si do catalán ou do vasco, vou falar do que máis sei que neste caso non se ten feito así, non? Eu creo que por un lado nós temos o dereito a reclamar que os recursos públicos que se están destinando ao Instituto Cervantes non só sirvan para impulsar o español, sino que a nosa lingua teña un tratamento homólogo, pero tamén quizáis deberíamos de aspirar a que en Galiza tiveramos algún tipo de instituto que fixera esa labor de internacionalización da nosa lingua e da nosa cultura. Nos en algún momento temos proposto a creación do Instituto Rosalía de Castro, que nos parecía que podería ser unha iniciativa que traballara nese ámbito e, bueno, tomamos nota desa proposta e creo que podemos intentar presionar polas dúas vías, ben por a vía do Instituto Cervantes e tamén pola vía de que a Xunta de Galiza sexa, digamos, a nosa embaixadora polo mundo e que poda poñer en marcha iniciativas tan interesantes como esta que ti comentas, Enrique. Saleta, si eu quería comentar, bueno, primeiro saudar a unha persoa de Vigo, eu estou en Vigo nestes momentos e faime tamén ilusión, falar con alguén de Vigo, porque sempre somos ou de Cuntis ou da Mariña, non, Saleta? Sempre, sempre. E tamén está o tema de que cando foi toda a negociación no Congreso do Estatuto da Cidadanía Española no exterior, a nosa deputada Olaia Fernández da Vila daquela fixo máis de 100 enmendas nas que aproximadamente 25 tiñan que ver co tema de implementar todo o que sería as linguas e a literatura das nacións como a nosa, cos dereitos lingüísticos ademais recoñecidos, no que sería conglomerado de asociacións no exterior. Iso non só non se fixo, senón que o Instituto Cervantes, ao noso parecer, non cumpliu unha función de igualdade, non? E ao mesmo tempo, dende aquí unha crítica para a Secretaría de Migración da Xunta, que tería que estar facendo unha promoción do galego, e o único que fixo nestes anos foi reducir toda a presenza nos leitorados, facer que sexa imposible en algúns lugares facer os exames do CELGA, ter aos leitores do CELGA e as persoas que estaban acreditadas para os exámenes en situacións de precariedade, como así denunciaron, e aquí tamén está unha compañera da Asociación de Estudios Galegos, como é a profesora Olga Castro, que pode seguramente engadir máis do tema. E pola nosa parte, pois creo que estas oportunidades de saber onde potenciar esa presencia galega, por exemplo, cando estivemos no goberno bipartito, e tanto se fala por parte do señor Feijóo de que o que fixo o bipartito non, pois iniciaronse as primeiras bibliotecas galegas no exterior, en Bos Aires e Montevideo. Iso pode ser potenciado en calquer lugar, e chegar a convenios e tal, pero sempre que haxa vontade, e nestes anos a verdade é que non a houbo, así que efectivamente, pois hai que continuar exixindo que o galego sexa apoiado en todo tipo de institucións no exterior, ben sexan galegas ou do Estado. Moi ben, pois neste tempo recibimos a pregunta de Alex por mensaxe. E Alex dicía que a miña pregunta ten a ver ca cuestión das pensións e o Brexit. Que vai acontecer cas nosas contribucións ao sistema público de seguridade social británico e outros plans de pensións no caso de alcanzarse un acordo ca Unión Europea e no caso tamén de non se alcanzar, o que é o máis probable nestes momentos? Di Alex. Ana Miranda. A ver, no caso das pensións, no caso da situación do período de transición actual, como ben sabedes, estáse respeitando todo as prestacións existentes neste momento e nas que veñen a futuro que se coticen no período de transición, non? Do que pase despois vai depender do acordo, pero existe unha serie de acordos de coordinación social, de coordinación en materia de seguridade social a través das distintas directivas e os regulamentos dos Estados membros, non? Entón, sí que se respeitará o cotizado polo outro Estado. É dicir, que se hai unha persoa que veña para aquí no futuro,
e que cotice até a fin do período de transición, é claro que esos dereitos van se ver respeitados. E despois, tamén porque eses sistemas de coordinación fan, igual que unha persoa que está en Suiza, non está na Unión Europea, non? Pero existen uns mecanismos en outros espazos que se recoñecerían. Que pasa? Vai depender tamén non só nas pensións, sino nas prestacións de incapacidade, nas prestacións de maternidade e paternidade e nas prestacións de desemprego, non? Entón, iso é o que nós temos que estar cos ollos luminosos observando para ver o que vai acontecer, porque aínda que o Estado español aprobou un Real Decreto de chamado de continxencia para, no caso de non acordo do acordo de retirada, o problema é ver as situacións tamén particulares que se podan dar cos galegos que retornen, non? Entón, aí eu creo que hai, por unha banda, a situación do réxime de seguridade social que vostedes, que claro, quedan unhas pensións moi pequenas comparadas coa media, bueno, nin que aquí foran moi altas, e menos en Galiza, non? Máis baixas segundas máis baixas do Estado, pero o problema é co sistema que tedes de cotización de plans privados que complementan as pensións, que, bueno, pasa tamén en Bélxica ou pasa en outros lugares, non? Noutros Estados membros. Entón, é aí onde vai estar un pouco a clave de negociación de acordos e de cuestións de reciprocidade posterior. E nós, sobre iso, o que temos pensado é preguntarlle ao Estado que é o que vai facer para garantir eses dereitos, exixir que se respeite todo o cotizado no Reino Unido para que, no caso de voltar a Galiza, sexa tamén respeitado aquí, e logo, efectivamente, se non hai acordo de retirada, a partir do domingo, despois do período de transición, sí que nos atoparíamos nunha situación que a vosa legislación, en canto a esas cotizacións, vai depender do Reino Unido. Xa non entraríamos nun réxime, pero a volta, eses dereitos están aí. O único que hai que facer é unha exportabilidade deses dereitos de pensión. Eso pode pasar cunha pensión fora en América Latina ou fora en Europa. Que pasa? Que despois dese período de transición tamén vai haber 4 anos de examen desa situación. Entón, eu creo que o tema está aínda moi aberto. En principio, ese tema creo que sí que vai a garantir bastante a situación dos futuros acordos, pero que se vai a garantir, non? En principio. Que pasa? Que nós temos dúbidas do que pode acontecer respecto ao cumplimento do Reino Unido, non? Houve o caso de Noruega, onde hai aínda moitos traballadores agardando, e o que hai que exixir é que nos acordos de reciprocidade que se manteñan. Pero, de todas maneiras, hai unha salvagarda de garantías que ten que ser respeitada e aínda que non haxa un acordo finalmente, existen os acordos bilaterais, non? Como ben sabemos tamén con outros terceiros estados. Entón, nesa situación, pois, é a que esa contribución aos fondos de emprego, o que sí xa dixo o Estado é que non se van a considerar gastos deducibles aquí, non? Entón, a través dese decreto de 2019. Entón, estaremos tamén pois con moita atención e recibindo todo o que nos mandedes tamén para poder presionar en ambos sentidos, non? Pois moi ben, tiñamos outra pregunta. Xan? Hola, boa noite dende Portsmouth. Eu son de Monterrey, do Val de Monterrey, e quería preguntarvos, saindo un pouco do Brexit, cal é o vosso análise do voto exterior nas últimas eleccións e se tedes algunha proposta para derrogar ou mellorar, non é difícil, a lei do voto rogado e voto roubado, non? Do 2011. Moitas grazas. Hola, Xan. Pois, a ver, eu creo que aquí se está producindo un debate que é un pouco perverso, non? Porque non sempre entendíamos e seguimos entendendo que no voto da migración hai que garantir que cada persoa que vota é non? Que a xente que vote realmente, non? E logo chegouse a unha regulación despois de anos de ver como desde, sobre todo, países
digamos, do outro lado do Atlántico se producían unhas prácticas absolutamente fraudulentas, non? E nun censo que ademais é moi importante, vos dadevos conta que hai casi medio millón de galegos e galegas inscritos no CERA. Eso significa unha parte moi importante do voto, non? E, bueno, habría que tamén determinar, e creo que é un debate interesante que nos como país tamén debemos de dar, non? Que o feito de que a ti che manteñan a nacionalidade non quere decir que despois de moito tempo non teñas que exercer o dereito a voto, non? Eu creo que ese é un debate lexítimo, un debate onde a legislación comparada hai situacións moi diferentes, non? E onde a veces se utilizou dunha maneira un pouco perversa esta cuestión, non? Que unha cousa é a nacionalidade e outra cousa é quen debe de exercer o dereito a voto. O que non é absolutamente, vamos, que non é presentable, eu creo que algo deliberado, son as trabas que se están poñendo para poder exercer o voto a todas as persoas que estades, pois, por exemplo, no ámbito europeo, non? Onde claramente se ve que non hai vontade para garantizar que ese dereito a voto se poda facer. Eu poño moitas veces un exemplo, non? Hai moitos anos que os astronautas votaban desde os satélites en Estados Unidos, como é posible que a estas alturas, non? Pois, cos problemas que pode haber e co uso das tecnoloxías neste momento, que non se poda dar unha situación máis satisfactoria que permita que a xente poda votar, o sea, un problema de que non se quere. Entón, nos nese sentido sí que creemos vamos, que o Estado español fai unha deixación de funcións e que está privando do dereito a voto a moitas persoas que realmente siguen tendo un vínculo do país, que queren participar, que queren votar e que o que se ven son as trabas burocráticas ou, vamos, impedimentos físicos como casi puidestes ter en algún momento, non? Durante esta crise da COVID para poder exercer o voso dereito a voto. A nos, desde logo, nese ámbito, todo que, vamos, todo temos feito diversas propostas e volveremos levar este tema tanto ao Parlamento Galego como ao Congreso, porque é certo que non se poden, vamos, que hai que tomar nota do que se fai mal e cambiar as cousas para que a xente que estades na emigración podades exercer o voso dereito a voto, porque nos parece unha cuestión de principios básica. Moi ben, grazas. Temos a seguinte pregunta de Roberto, que a solicitou hai un anaco. Boas. Primeiro, antes de facer a pregunta, creo que comentaba desde o voto, bueno, eu son de Ferrol e levo un ano traballando en Irlanda do Norte de veterinario e nas últimas eleccións non puiden votar porque o Estado español non ten consulado en Irlanda do Norte, entón, claro, non podes ir a votar a Dublín. Tiña que ir a Edimburgo no medio da pandemia, entón era mo mismo coller o voo para casa que ir a Edimburgo, sabes? Bueno, como comentario. Despois a miña pregunta é que aquí, por exemplo, hai un ano, foi unha marcha que había pola unidade de Irlanda, chamoume a atención que, bueno, levaban algunha icurriña, levaban algunha bandeira catalana, descoñecían a existencia de Galiza, moita xente, pero, por exemplo, digo, bandeiras vascas había, pero non había ningún vasco. Eu o que digo é que se está a plantexar xa non só como solidaridade internacional, sino como diplomacia. Facer algún acto conxunto con plataformas como Yes for Irish Unity, ou porque eu creo que sería interesante promover un acercamento a esas posicións da unidade de Irlanda que agora cada vez está máis experto, creo. Nada, é esa pregunta. Non sei se me expliquei. Hola, moi boas, Roberto, e tamén un saúdo para Irlanda do Norte, que seguimos moito todo o que foi tamén o debate en relación co Brexit, non? E sobre todo cos nosos compañeiros do Sinn Féin no Parlamento Europeo que non paraban, non, de explicar a súa posición, pero tamén a preocupación porque se cumpriran uns acordos do Venres Santo e que se garantice que non voltara a fronteira nunha palabra e que todas as consecuencias que tiña. Nós temos unha relación recíproca precisamente con esa organización política. Recentemente a propia Ana Pontón falaba con Marilu McDonald, non? Nun debate organizado pola Fundación Galiza Sempre. Temos pensado ir alá pronto, en cuanto se levante, para falar precisamente tamén dese tema, non? Nas posicións das nacións en Estado está claro que
hai quen reivindica un sistema ou outro, eles están no seu dereito á autodeterminación, a reivindicar unha Irlanda unida que sería mellor e ademais sería un recoñecemento histórico das demandas e do que foi absolutamente artificial, non? Unha fronteira artificial, interesada e con todo o que significa na historia. E, polo tanto, a través desa organización política xa estamos seguindo a cuestión e estaríamos encantadas cando vayamos alá en poder saudarte ali e seguir falando do tema en directo, no? Co BNG de Irlanda do Norte tamén. Moi ben. O seguinte que solicitou a palabra foi Pablo. Hola, boa noite. Pois eu son Pablo, son de Ourense, a miña paial tamén é de Ourense, levamos aquí 16 anos. Bon, a miña pregunta é basicamente sobre os aeroportos galegos. Os aeroportos galegos, longo tópico, longa conversa, pero máis a miña pregunta ven polo simple xeito de que, por exemplo, nós voamos moitas veces ou utilizamos o Sacarneiro de Porto como nodo de tránsito, porque basicamente o que vexo do meu punto de vista é que o aeroporto de Castro de Santiago ten unhas tasas altísimas comparadas con outros aeroportos do Estado español. Porque eu teño amizades de outras partes do Estado español, de Euskal Herria, de Cataluña, de Andalucía, eles pagan moito menos polos seus billetes de avión, moito menos. E cando lle dicimos os prezos que teñen Ryanair ou Vueling para que podamos ir a casa polo Nadal ou sen pandemia, nas vacacións de verano, alucinan, fican moi abrallados dos prezos que pagamos os galegos por poder ir a casa, comparado con outros habitantes de outros nacionais do Estado español. Entón, supoño que Ana Miranda, que ten experiencia de Bruselas, que colle avións todas as semanas, supoño, máis dunha vez a semana, tamén entenderá un pouco esta situación. Non sei que postura tendes aí dende Galiza sobre este tema. Moito obrigado. Bueno, eu non collo tanto avión como Ana Miranda, pero sí que sei un pouco de como está a situación dos aeroportos. Eu creo que aí, o primeiro que hai é que o Estado español, nesta concepción que ten, non, de que hai un centro que é Madrid, que todo ten que xirar en torno a iso, provoca un sistema aeroportuario que non permite desenvolver realmente digamos, unha política aeroportuaria propia desde Galiza, non? Vos pensad que os aeroportos siguen dependendo de Madrid, que non é, cando ademais o modelo que hai en toda Europa son que os aeroportos son unidades moi descentralizadas e cada aeroporto se xestiona, non? Autónomamente, con participación das entidades locais, mesmo en moitos sitios con participación dos concellos, porque iso é o que permite, non? Que tú fagas unha política propia de atracción e de captación de voos, non? Aquí hai unha concepción, eu creo que vemos nos aeroportos ou vemos no tren ou vemos nas infraestructuras en xeral, onde o centro e o do universo está en Madrid e iso está limitando a capacidade para poder desenvolver esa política aeroportuaria. Aquí o único que se ten feito e mesmo, bueno, pois nunha situación que en moitas ocasións mesmo se dubida a súa legalidade, non, desde o punto de vista da política europea, é disfrazar, non, axudas ás compañías eléctricas, as compañías as compañías de aeroportuarias con todo o tema de paquetes turísticos, non, apoio ao turismo e demás, e o que vemos é que esa política son parches, non, porque esas compañías de baixo custo collen recursos públicos, mentres lle é eso rentable, pois se manteñen e cando se acaban esos recursos públicos non hai pois ningún tipo de, digamos, de compromiso nese ámbito. Entón, nós que creemos que hai que cambiar o modelo de xestión dos aeroportos, non, que o lóxico sería que os aeroportos en Galiza non dependerán de Madrid, sino que tuveramos unha capacidade de coxestión e onde participarán tamén os concellos
e que pensáramos nos 3 aeroportos como un aeroporto que ten que facer un servicio para un país, non? E que camiñáramos cara a unha especialización desos aeroportos que nos permitira, por exemplo, poder facer unha política de captación de voos, poder facer que algunha compañía non aérea pois tivera a súa base nos aeroportos galegos, non pensar tamén en cales son as comunicacións estratégicas que ten Galiza e facer unha actuacións nese ámbito, non? Porque moitas veces poñemos como exemplo o Sá Carneiro, pero tamén detrás do Sá Carneiro hai unha decisión política, e é que o Estado portugués, que tamén é un Estado moi centralista, pero deuse conta de que alimentando só a Lisboa non era capaz de desenvolver o país. Entón o que fixo foi unha aposta moi grande por desenvolver Porto como segunda gran cidade de Portugal e como un elemento dinamizador do norte. E dentro dese esquema, para eles tiña moito peso, non, todo o que era o desenvolvemento turístico, e fixeron unha política moi agresiva, non, e apostaron políticamente por desenvolver ese, digamos, ese polo. Que nos falta a Galiza? Pois que alguén aposte por nós, e está claro que o apostamos os galegos ou as galegas desde Madrid non o van facer. Entón, bueno, tamén penso que o que pasa cos aeroportos, non, que sufrides moitísimo vos, que tamén sufrimos as persoas que digamos, que estamos aquí, non? Vos para vos retornar e nos cando queremos comunicarnos co resto do mundo, bueno, pois que temos 3 aeroportos, pero a sensación que temos moitas veces é que non temos un, non? Entre os 3 pois teñen unhas deficiencias, non? E unha incapacidade para dar unha resposta ao que necesitaríamos nese ámbito, bueno, que no fondo é un problema político. Moi ben. A seguinte pregunta ou comentario vai facer Bruño. Hola, boas tardes. Bueno, son Bruño, eu son da Coruña, pero levo 7 anos no Reino Unido, primeiro en Gales e agora en Birmingham. E quería facer un comentario porque coido que foi a semana pasada que se presentou un documento do Foro Económico de Galicia que saiu nalgúns medios e saiu con unha repercusión, aparte ou con unha interpretación bastante diferente segundo en que medio, que se chama Fuga de talento en Galicia, mito ou realidad. E eu, bueno, vin as novas e me causou curiosidade, conseguín acceder ao documento e lle botei un ollo. Bueno, lle botei un par de ollos realmente. E é un documento interesante. A principal conclusión que se saca e o que quería trasladar aquí é que faltan moitísimos datos, que realmente sabemos moi pouco sobre o que foi ese fenómeno de migración, que moitas veces utilizan eufemismos, isto de fuga de talento e tal, pero realmente eu creo que hai que chamarlo por seu nome, un fenómeno migratorio en Galicia, cara a outros lados de España e tamén cara ao estranxeiro, e penso que os que estamos no Reino Unido percibimos bastante ben na última década. E o documento resalta eso moito, que faltan datos, e por eso a verdade é que é un documento insuficiente, pero un bo punto de partida. Os datos que usa, que está ben porque recopila algúns un pouco dispersos, algúns máis fiables que outros, son moi preocupantes. Por exemplo, hai unha enquisa da Universidade de Vigo con máis de 11.000 respostas entre graduados entre 1990 e 2018, 1990, e segundo esa enquisa, un 42,5% das persoas que a respostan agora mismo ou non están traballando ou non están en Galicia. E dádevos conta que inclúe a xente que se graduou a partir de 1990, todo durante os 90, a primeira década dos 2000, que foi de relativo crecemento económico, relativo, por non entrar en detalles. Entón, bueno, basicamente, eu que quería plantexar dentro das vosas posibilidades, tanto a Ana Miranda como a Ana Pontón, si se podría un pouco impulsar que este sexa un tema que se estudie, si se pode acceder aos datos, porque para que un problema se poña no foco, primeiro se necesita unha certa diagnose, non? E acceder un pouco aos datos que poida haber, e se non os hai, pois intentar empurrar para que os haxa, non? Porque se non eu a aproximación que vexo a este tema é sempre de tipo individual, non? Se fala, pois mira, fulanita que é de Monforte e está en Silicon Valley, mira que ben e tal, pero este realmente creo que é un problema grave, colectivo, que afecta ao tema demográfico,
fala do noso mercado de traballo, fala das oportunidades e, bueno, eso, me parece que é un tema interesante e me gustaría que houvese máis datos para poñer o tema en rima da mesa. Moitas gracias. Bueno, empezo eu, logo non sei se quere Ana. Non tiven tempo ainda de ler o estudio en detalle, si que o vin na prensa e si que me pareceu que era na liña do que decías agora, Bruño, que era unha oportunidade para empezar a falar sobre cal é o impacto que ten a emigración en Galiza, porque é evidente, non, que en termos económicos, xa non entro nos termos humanos, non, no que pode supoñer a nivel individual, porque supoño que as vivencias aí son moi diferentes, pero que se analizáramos en termos económicos, non, o que supón estar formando, educando, non, a unha cantidade de persoas que logo, cando realmente teñen que devolver esa aportación á sociedade, o que o fan é noutro país que non investiu ni un só euro na súa educación e na súa formación. E ademais que iso nos pasa a nós, que xa somos unha nación que ten un dos índices de envellecemento, non, e despoblamento poboacional máis intensos de toda a Unión Europea, co cal moitas veces non estábamos falando estes días no Parlamento Galego, o problema demográfico en Galiza, a crise demográfica que temos ten moito que ver coas vagas migratorias, non? Porque ademais eu creo que nestes últimos anos é certo que se cambiou moito o sentido, non, de como se emigra, pero tamén eu creo que vivimos nun contexto en que se quere normalizar a emigración como unha saída lóxica e normal, non? E que eso tamén afecta, non, a como se configura, como se vive, non, a como se articula. Entón, aí nós temos reclamado en moitas ocasións que se faga que se actúe para evitar a emigración, que se avalíe cal era o impacto e demais. Cal é o problema? Que chocas con un muro, que é un goberno que che di que non hai un problema de migración, porque temos un saldo migratorio que é positivo para Galiza, non? Cando detrás desos datos o que está é que o retorno de moita xente, non, que nos últimos anos da súa vida volve ao país, ou, por exemplo, agora estáse vendo moito a crise que hai en Venezuela, a crise política, que está provocando que haxa un retorno moi forte de venezolanos e venezolanas a Galiza. Entón, claro, aí tes un problema cando tes un goberno que non quere abordar nin recoñecer o que significa, non, que cada ano estén marchando 10.000, 15.000 mozos e mozas. Habría que cuantificalo exactamente, porque ademais é moi difícil saber os números oficiais, porque as estadísticas están recollendo unha parte moi pequena do fenómeno da emigración e, por tanto, aí temos un problema. Eu creo que conseguimos un pouco desde o bloque situar nestes últimos anos, en outras ocasións tamén, pero digo, para non facer aquí prehistoria nin arqueoloxía, non? Pero polo menos nestes últimos 4 anos sí que conseguimos meter un pouco de cuña sobre, eu creo que a nivel de conciencia social, non, sobre o problema que significaba a emigración para o país, non? Por exemplo, co tema do plan Retorna, non? Que mesmo aí o PP intentou facer como unha copia dese tema, o sea, pero mal feita, porque cando un non acredita en que hai que facer unha política de retorno, non, nin ten iso como un eixo fundamental, o que fai son cousas para a galería, para decir que tes unha liña de non sei que logo non vale absolutamente para nada, non? Para que haxa retorno, o primeiro que se necesita é poñer o país a producir, non, que haxa industria, apostar pola innovación, apostar pola ciencia, tomarte en serio que hai que facer en todos esos ámbitos. Pero bueno, que me parece que este é un tema central para Galiza e que aí nos vamos a utilizar tamén este estudo, non, para o debate, porque creo que abre un debate que é intenso e tamén penso que sería interesante, a mellor hai algunha persoa na universidade que nos está escoitando, nas universidades galegas, que se profundizara máis sobre o que isto ten significado para o país en termos humanos, pero tamén en termos económicos, non? Que nos moitas veces falamos máis do que supón noutros ámbitos e creo que quizáis cuantificalo lle vai permitir á sociedade galega ver o auténtico despilfarro económico xa que estamos facendo como país e porque ademais
eu tamén creo que aí o da fuga de talento a veces se utiliza para poñer o foco non precisamente en como nos estamos perdendo unha parte moi importante do capital humano que podería ter Galiza e que podería estar producindo aquí, investigando aquí ou montando o seu negocio ou traballando, non? Pero facendo a súa vida aquí. Eu creo que aí pues, tamén temos que ao final nesta sociedade tan capitalista na que vivimos os números axúdanos mellor non? A entender a dimensión dos problemas e que é interesante que traballemos máis nese ámbito porque é certo que hai un coñecemento moi pequeno e moi parcial. Si podo, perdona, si podo simplemente engadir unha cousa, xa que mencionaches o saldo positivo e que non me podo aguantar, pero é que esos datos que se utilizan sempre para contar o do saldo positivo do INE hai que tomalos con moito cuidado porque son pouco fiables e sobre todo no que se remite ao saldo exterior. Mais da metade da xente que eu coñezo no Reino Unido non está ou tardou moitísimo en apuntarse nas embaixadas porque non é algo fundamental en absoluto, de feito ten as súas inconvenientes, pero que no mesmo saldo interior, que sería bastante fiable, decir, xente de Galicia que entra en Galicia desde outros puntos do Estado ou que sale para Galicia, presenta discrepancias enormes dentro dese mesmo informe cos datos da Axencia Tributaria. E, por exemplo, unha cousa que se ve bastante clara que como é posible, o sea, basicamente a saída de xente de Galicia cara a outros puntos de España está infravalorada con respecto aos datos da Axencia Tributaria nun 60%, o cual indicaría que quizáis esa xente que se está empadronando pois son xente que xa ven a xubilarse, pero que hai moita poboación activa que está saindo. Imagínate como será co saldo exterior, porque aí sí que os datos realmente teñen moitísimas lagoas. Entón, ese dato que se ten utilizado moitísimo a mí me parece que dende logo é moi pouco fiable. Así que... A min tamén, quero decir, eu digo porque este é un debate que no Parlamento le hemos dado todas as legislaturas, ¿no? Estamos con ese tema e como o problema é cando tes un Parlamento no que non se quere facer un debate real, porque non se queren ver os problemas, non se queren recoñecer os problemas, porque cando un recoñece un problema, mellor ten que recoñecer un fracaso. Entón, digo, son sucesións de monólogos, non? Onde o PP colle un argumento e di, o saldo danos ben, entón non temos problema, non? E cando logo tú ves o que pasa na sociedade e dis, pero si todo o mundo temos na nosa familia xente que tuvo que emigrar, porque aquí non hai oportunidades, porque que lle gustaría retornar, pero que non ve posibilidades no país e sabemos o drama que eso supón, non? No humano, no político, no económico para o país, pero é, bueno, un pouco o absurdo que se quere levar o debate político en Galiza moitas veces, non? Que tamén non deixa de ser, bueno, supoño que isto pasa máis parlamentos, non creo que se xa un fenómeno galego, pero que non se quere ir ao debate real e que se levan as cousas a un absurdo como é o debate sobre o tema da migración cando se nega que exista, non? O que eso signifique un problema para o propio país, porque logo eu creo lembrar que, pasa que agora non me acordo se hai anos fixerase un estudio que analizaba movimentos de poboación e como se inscribía xente nos seus concellos, nos concellos, e xa cambiaba radicalmente a cifra que daba respecto dos datos do INE, non? Entón, bueno, totalmente de acordo co que dis. Por comentar tamén sobre esta cuestión, eu creo que o problema que te comentas, Bruño, é tamén relacionado precisamente con esa falla de contraste de datos, non? Se saímos da non inscripción no CERA e vemos que ademais o CERA non está funcionando como un rexistro real, ni realista, e ademais coas dificultades que hai de poder acceder moitas veces aos consulados ou ás embaixadas ou aos distintos rexistros con uns trámites burocráticos que son imposibles. Logo, no caso galego, que o problema demográfico non este simplemente de forma nominal, pero logo non real, non? Hai unha oportunidade agora que son os fondos de recuperación europea, precisamente vai haber fondos contra o despoboamento, vai haber posibilidades, se aproveitaran ben, non como vai facer o PP, está claro, e que nos levamos denunciando dende o principio, pero sí que habería unha oportunidade para executar algún tipo de programa digitalizado e con contraste dos datos do IGE, dos datos do INE e dos datos do CERA. E ademais, quizás pode ser o momento de promover esa iniciativa, non? Porque
baixo a excusa da libre circulación, que tanto se fala estes días do que pode pasar co Brexit, a libre circulación de persoas, é o mesmo argumento que leva usando o PP nas nosas respostas a distintas iniciativas, tanto en Europa como en Galiza, dicíndonos que bueno, que ir ao Reino Unido que é liberdade de circulación, que estamos en liberdade de circulación dentro de Europa e que iso non é inmigración, non? E iso non é certo, porque a xente marcha pola ausencia de oportunidades ou por vontade propia no caso que sexa, pero non é sempre así, como ben sabemos. E, ademais, eu temolle bastante as consecuencias na situación da pospandemia e as consecuencias económicas que poida haber no país a partir de agora e que poden agravar precisamente que o incremento de migración e a precariedade laboral que existe que sexa maior. E, por tanto, vai ser un tema de batalla en todos os ámbitos nos que estemos, non? Moi ben, creo que a seguinte pregunta vai ter algo de relación con este tema. Sebe? Moi boas. Eu son Sebe, vivo en Londres desde hai 6 anos e medio xa. Eu iba enfocala sobre todo en sanidade, pero antes diso, porque se estaba falando moito das persoas que emigramos, por sacar algo positivo, quero dicir, as persoas que estivemos fora, que coñecemos outros sistemas completamente diferentes aos que temos na Galiza ou incluso en España, penso que son unha oportunidade tamén e, de feito, coloquios como este son super bons porque permiten intercambiar moitas experiencias. Eu, no meu caso, no ámbito da sanidade, pero en calquera outro ámbito, sobre todo no político tamén, porque aquí as cousas fanse de unha maneira moi, pero que moi diferente. Pero dito isto, no tema da sanidade, até agora as persoas evidentemente que xa non residimos na Galiza pois quedamos en cobertura sanitaria para non urxente e podíamos utilizar até agora a tarxeta sanitaria europea. Como vai a quedar eso despois da saída do Reino Unido da Unión Europea a finais deste mes? E despois, con respecto as persoas o ben que retornaron ou ben que estamos pensando en retornar, como é o meu caso, que futuro temos aí? Porque eu, por exemplo, eu vexome en sanidade. Eu aquí en sanidade conseguín subir e traballar, para empezar, con uns contratos superestables, cunha formación, unhas condicións de traballo que non teñen nin comparación cas que temos en Galiza. Non é somente no Sergas, porque isto é algo que está pasando no ámbito estatal en moitísimas outras comunidades, pero a parte do ámbito sanitario, en calquer outro ámbito, quero dicir, persoa que non ten a posibilidade de acceder á sanidade ou a calquer outra das administracións públicas, que futuro ten? Eu un día estaba falando con uns compañeiros e aquí o que pasou moito é co tema dos confinamentos, moita xente empezou a traballar dentro da casa. O que vimos foi, ou eu polo menos na sanidade, a xente que traballaba na administración, moita xente acabou indo para os seus países de orixe e traballar dentro da casa durante varios meses. Eu, por exemplo, non me imagino se eu poidera traballar dentro da casa, irme para a casa de meus pais en Esteiro, porque a conexión a internet é terrible. Que lle poderíamos ofrecer a todos os galegos ou galegas que durante esta etapa quixeran ou poideran ir a traballar e vivir no rural e que non poderían? Quero dicir, non sería unha posibilidade. Que plans temos para a xente que queremos retornar ben ou para traballar nas administracións públicas ou ben para traballar no sector privado? Grazas. Hola, Sebe. Canto tempo. É que fasme unha pregunta que me crea así como un dilema moral, non? Porque se digo a verdade, o mellor hai quen non quere retornar, e eu creo que o noso objetivo é que retorne moita xente, en fin. Entón, a ver como decimos as cousas para que tampouco non sonen catastróficas desde o realismo, non? Eu creo que é evidente que nos aquí tamén temos cousas boas, non? E hai, digamos, hai motivos para querer volver, aínda que non nos guste o goberno que teñamos ou haxa moitos aspectos que cambiar e que mellorar, non? Desde logo, eu creo que aí no ámbito da sanidade é un ámbito onde vai haber un gran debate agora unha vez que estallamos da COVID, non? Porque estamos vendo
os problemas e as debilidades tan fortes que crearon 10 anos de recortes de privatizacións, non? E no caso ademais concreto de Galiza, 10 anos onde se foi precarizando moitísimo a situación laboral dos traballadores e das traballadoras do Sergas, que máis alá tamén da ideoloxía do PP ten moito que ver con medidas non como que durante estes anos se impuxo unha tasa de reposición que impedía, pois mesmo casi que durante moitos anos casi non se podían convocar oposicións e durante moito tempo ainda seguimos con unhas limitacións para poder facer contratacións na administración pública que son un auténtico escándalo, non? Porque que tú vivas nun sistema que fai legal que non podas estabilizar o personal que necesitas para que funcione a administración pública é un auténtico disparate. E iso está pasando neste momento. O sea, tú necesitas contratar e queres darlle estabilidade ao personal ou queres sacar a concurso todas as vacantes que hai nos Sergas e realmente tes limitacións desde o punto de vista legal, non? Isto que é un disparate está pasando. Entón, son as cousas que tamén temos que ser capaces de cambiar, porque o que estamos vendo, eu creo que é dos debates así de futuro máis importantes que temos, é que hai que fortalecer moito todo o sistema sanitario público e os servizos públicos en xeral, porque son a garantía para que esta sociedade poda funcionar e que poda funcionar con os mínimos estándares de calidade. Entón, eu creo que nese ámbito hai moito traballo que facer e desde logo desde o Bloque vamos a traballar para mellorar a situación na sanidade pública e que se vi moita máis xente poda retornar ao país, non? E que se dé unha posibilidade de retorno dese ámbito. E eu tamén, bueno, pues creo que nestos anos hai que redefinir e pensar cal é a Galiza que nos queremos construir para o futuro, non? E aí hai, eu creo que aspectos que son clave, que nos temos que recuperar moita xente que está fora, non? Para tema de investigación, para tema de desenvolvemento, non? Que temos tamén que facer unha aposta como país por crear industria e que aquí exista emprego de calidade. E, bueno, claro, non como digo que podo dar un pouco o punto de vista do que estamos defendendo desde o BNG e desde logo traballaremos para que haxa mellores condicións de vida e capacidade para que moito talento e do bo facer e das persoas que temos agora mesmo en todo o mundo e concretamente neste caso no Reino Unido que vexades que é posible voltar porque vos necesitamos a todos e a todas aquí. No caso do sector da enfermería, que a SEBE sei que lle preocupa moito porque temos falado na pasada visita, non? Recentemente a propia Comisión Europea decía que hai precariedade en Galiza e que instaba a que eses contratos de duración determinada se transformen en contratos indefinidos ou en contratos estables, non? Entón, porque sei que é un tema que además que tes referenciado bastante nas redes e que te preocupa. A nivel da tarxeta sanitaria europea, mentras dure o período de transición, a tarxeta é vixente e a tarxeta, dependendo do que pase o domingo e do acordo que se chegue, no personal scope do principio do acordo de retirada é un dos temas que estaba pactado, non? Agora dependerá do que faga o Reino Unido. Que acontece? Que hai unha serie de plans de continxencia para que iso pase, para que iso non pase e que haxa un recoñecemento. Vai depender tamén dos acordos bilaterais. De todas maneiras, algún sistema de cooperación paneuropeo vai a manterse, ou seja que vai depender moito dos períodos de residencia, de como funcione tamén o tema de Erasmus, que tamén está dependendo, e sei que a moita xente lle preocupa, porque está dependendo tamén da tarxeta sanitaria europea e do que aconteza despois do marco financiero actual, porque ben sabemos que o marco financiero da Unión Europea nestes momentos até 2020 tamén se está aplicando no Reino Unido e ten unha afectación en todos os seus 4 territorios a programas de investigación nas universidades, a programas de educación como pode ser o Erasmus ou mesmo intercambios de institutos, ten afectación tamén a todo relativo á tarxeta sanitaria e entón dependerá tamén un pouco do que aconteza, non? De todas maneiras, perdonade porque entrou unha chamada dos temas de minería precisamente, ou todas as problemáticas de aquí. E de todas maneiras, nese período
do plan de contingencia que poda ter tamén o Estado español para os seus residentes no exterior, seguramente que se den unhas condicións nas que nós, pois, por exemplo, podemos preguntar nestes momentos no Congreso sobre que vai pasar tamén coa tarxeta sanitaria no Reino Unido e noutras partes. Pode ser unha iniciativa interesante. Do tema da banda ancha no rural, da fenda digital, dende logo é unha das preocupacións do BNG decimos casi dende sempre, dende os últimos anos, porque estamos con moito atraso, en especial en zonas do rural, pero con un atraso que non debía de existir, porque precisamente o FEDER, dentro dos fondos europeos, dos fondos de cohesión, era un instrumento para rematar con ese tema e mal empregouse, non? Que estemos aínda co tema da Ría do Burgo pendente, coa fenda digital, con falta de depuración de augas en moitos temas, en moitos concellos, pois dependeu deste goberno que é totalmente ineficaz, inútil e despectivo coa xente, non? Na pandemia contábanos unha muller da Estrada nunha parroquia que se chama Berres que traballa, o seu veciño traballa con unha empresa informática e ela vende fresas e quere mandar a outras partes e non era capaz de conectarse porque se lle caía o tecido. Un exemplo en todas partes. Non é normal que cos fondos que viñeron que estemos nesta situación. E además beneficiaría moitísimo a calidade de vida de moita xente que nestes momentos pois pode incluso crear novos traballos dentro dos malos tempos que vivimos, non? E, dende logo, para nós é un tema preocupante e, o mellor, menos proxectos de viscosa, como promove o señor Feijóo, e máis rematar coa fenda digital. Podo aproveitar esta ocasión, Ana Miranda, claro, que temos dúas hoxe. Moitas grazas por todo o traballo que estiveches a facer coas compañeras de Eventuais en Loita. Eu, evidentemente, non falo en nome delas, pero a verdad que é un orgullo ver que as compañeiras que por fin se animaron a empezar... Bueno, levamos loitando moitísimos anos, pero agora conseguimos, de verdade, crear un colectivo, conseguiron elas crear un colectivo para poder dar vía a todas esas inquedanzas e problemáticas que estábamos tendo, polo menos encontrar alguén que poido leválas a un sitio no que foron escoitadas, porque por moito que se intente levar ao Parlamento de Galiza, pois xa sabemos a onde chegan esas inquedanzas, pero, bueno, polo menos vemos que en Europa que sí que se están preocupando un pouco máis por nós, e é de agradecer. Precisamente sobre o tema da sanidade enviaba María Sabucedo un par de cuestións. Eu creo que algunha xa respondestes agora, pero quedou unha aí. Ela dicía: tendes algunha proposta para garantir que aquelas galegas que se vexan forzadas a retornar sen traballo ou cotización no Estado español teñan asistencia sanitaria completa? Bueno, claro, nos defendemos a sanidade universal, non? E o dereito de todo o mundo que este en un estado con independencia de cal sexa a súa situación legal a ter acceso que é un dereito, que é a sanidade. Entón, bueno, aí creo que sigue habendo problemas prácticos, sobre todo para algúns sectores sociais a hora de acceder ao sistema sanitario, pero a posición do bloque, vamos, nese sentido moi clara, moi rotunda. E, bueno, ahora tamén temos que pelear por recuperar que podamos volver a atención primaria, porque non sei o que está pasando no Reino Unido, pero en Galiza é casi misión imposible poder ir a que te vexa a teu médica ou teu médico de cabeceira, non? Como moito unha chamada telefónica e estamos tendo casos, imaginadevos que están dicindo, de até 20 días para poder ter unha cita presencial en atención primaria, Isto está pasando ahora mismo na Galiza. Pero, bueno, a marxe deste problema que temos como Concepción, pois temos claro que ese é o modelo sanitario, vamos, que temos que defender e traballar para que ningunha persoa quede fora da atención sanitaria. Moi ben. Quedan un par de preguntas máis, pero antes, esta vai dirixida, penso que máis especificamente a Ana Pontón. Inma, queríache facer unha pregunta en relación ao tema dos aeroportos e ao que explicaches antes como a visión do BNG, non? E Inma
dicía, cal é a estrategia detrás de ter 3 aeroportos pequenos en Galicia? E por que non se pode apostar por ter un ben potente e fomentar o transporte público entre ese aeroporto central e o resto non do país? Bueno, que realmente non hai unha estrategia de querer ter 3 aeroportos pequenos, é unha realidade que creo que ten máis que ver co localismo, non? Que a veces fai que as cousas no país se construan desde ese prisma e non desde unha visión de cal sería a lógica. Entón, hoxe o que temos son 3 aeroportos, entón o que hai que ter é unha política que realmente permitira que esos aeroportos cumpran unha función, non? Que non se dediquen a competir entre eles e que nos permita poder ter unha política aeroportuaria galega que sirva para mellorar as nosas comunicacións e que sexa un asente económico máis. Entón, eu diría que, claro, aquí o problema é cando construes sobre o que existe, non o país que che gustaría a ti facer. Pero se poidera cambiar eso, cal sería a visión? Claro, quero dicir que nos agora realmente o que temos que facer é ver como podemos potenciar os aeroportos. Por exemplo, estamos tendo, eu creo que no esquema, non? Eu creo que nos necesitábamos un aeroporto con vocación internacional, que o lóxico é que fora o aeroporto de Santiago de Compostela e que aí se fixera unha aposta estratégica, que se complementara esos aeroportos con Coruña e con Vigo, que tamén existen e deberían de ter conexións vinculadas tamén cos intereses económicos desas cidades e desas áreas, e despois temos que ter unha visión, eu creo que un pouco máis ampla, que non nos limite só ao tema aeroportuario e ao tema de viaxeiros. A nos, por exemplo, un tema que nos preocupa moito é todo o que vai pasar coas mercadorías, que é un aspecto importante para o desenvolvemento do propio país, onde está claro, ademais, que hai que ir a un modelo que reduza emisións e que hai que entrar nas redes transeuropeas de transporte, e temos aí todo o debate sobre o eixo atlántico de mercadorías e como crear un polo de desenvolvemento no propio país en torno a iso, pero para que se sea eficaz tú deberías de ter os teus aeroportos conectados con esa rede, os teus portos conectados con esa rede, eso conectaría portos e aeroportos no país e permitiríanos facer realmente unha política clara nese ámbito. Entón, digamos que creo que hai que inserir o debate tamén sobre os aeroportos, sobre unha concepción da propia mobilidade non só no país, sino na mobilidade nos eixos estratégicos nos que nos deberíamos de movernos. Moi ben. O seguinte que solicitou a palabra é Juan. Sí, que tal? Bueno, como dice Aleta, son Juan, de Pontevedra, levo 5 anos vivindo en Cambridge, cidade coñecida polas universidades, por rotación de estudiantes Erasmus, estudiantes de doutoramento, bueno, xente que está traballando no mundo da investigación, vencellado con colaboracións público-privadas entre universidade e empresas, e que todo isto, en maior ou menor medida, está apoiado por fondos europeos. Entón, a pregunta tería dúas patas. Unha, o impacto do Brexit no caso dos estudantes de Erasmus e doutoramento, coa perda deses fondos, e logo coa colaboración público-privada entre empresas, xa non só británicas, senón a Universidade de Cambridge colabora con universidades do resto da Europa continental. Entón, cal sería o impacto se hai polo menos unha vontade dende Europa e do goberno británico de continuar ou artellar de algún xeito mecanismos de coordinación para manter esas relacións. E, bueno, tamén que pasaría no peor dos casos para toda esa xente que está traballando aquí. Moi bo día, Juan. Moitas grazas pola pregunta e sobre todo polo impacto que pode ser. A maioría destes programas europeos están neste momento xestionados polo marco financiero plurianual actual, non? O que dura até 2020. En estes momentos, onte precisamente, antonte, non? Hoxe estamos a xoves, si, onte fixe o acordo en Bruxelas cos vetos que había de Hungría e de Polonia para chegar a un novo marco financiero futuro.
dependendo de como quede o acordo de retirada, tamén estará pendente esta cuestión. E é moi grave porque que culpa temos os países e o futuro da educación, da innovación, da investigación, de decisións deste calado e o impacto que vai a ter, ademais, en universidades e centros de investigación e tal. O marco financiero actual pode durar até o 2023, é dicir, ainda que este a decisión tomada no 2020, hai programas que están en vixencia e que van a aplicarse até o 2023. Entón, até o 2023 haberá un período máis ou menos que pode ir no marco da investigación e da educación, pode ir máis ou menos continuado, se hai programas en marcha. Pero despois de 2023, se non hai acordo de retirada, o impacto que poda ter tamén en materia educativa ou de investigación, é como se empezase de cero. E serán acordos bilaterais, pois, de Universidade de Cambridge coa Universidade, pois, de Santiago, non? En base a outros programas. Pero xa non poderán ir pola vía da Comisión Europea, pola vía de Bruselas. Entón, é un problema grave porque, efectivamente, a multitude de centros que aí tedes e que estaban implicados en programas afectan as 3 universidades galegas dun xeito moi especial e a moitísimas facultades. E é un problema que nos preocupa moito porque esa mobilidade, hai pouco comentaba alguén, non, xa non podo pedir o Erasmus ao Reino Unido, pois claro, é que xa non se vai a poder, claro que non se vai a poder. Existirá outro tipo de programas e iso non que haberá que traballar, pero tamén dependendo do acordo de retirada. E o que pode ser máis grave incluso é a situación que poda pasar tamén con Irlanda do Norte, porque segundo as condicións que queden, hai un aspecto que vai no tratado, no acordo de retirada e na negociación desta transición, que toca ademais esa cooperación entre o norte e o resto do Reino Unido cos cidadáns europeos, incluídos os galegos que ali estén, que é o aspecto da educación. Se hai un acordo duro de saúde, perdón, un desacordo sen acordo, ¿no? como decilo, no agreement do agreement, ¿no? Pois é que nin iso se vai a poder producir. Vais a dar unha situación aí curiosa, porque pode ser un dos terreos que poda ter impacto, aparte do sector veterinario, dos controles fitosanitarios, que era un dos grandes debates en Bruselas dos últimos meses, non? Entón, sí que é un tema que nos preocupa e que lle debería de preocupar tamén a esa Europa que mira tanto para o capital, pero que debería de dar tamén unha saída alternativa a estudar, a investigar e a formarse, porque por aí vai a ir tamén moito do futuro, non? Moi ben. Pois non sei se Ana Pontón queres engadir algo, se non continuamos cas seguintes preguntas. Quedan dúas preguntas, unha de Abigail. Hola, boas. Son Abigail, son de Fisterra. Levo aquí unha morea de anos, quizáis máis dos que debería. A miña pregunta trasladoume a unha rapaza que estaba en Troula, que é a nosa asociación aquí que temos de nenos que falan galego en Londres, e dificultades que era se atopou ao voltar e ten 3 nenos pequenos, bueno, nenas pequenas, e había un programa de axudas para familias así retornadas e tal, lle pedían moitísima burocracia e o que lle chamou moita atención, que sigue sen saber a día de hoxe a resposta desa solicitude, que había uns plazos moi estrictos a hora de solicitar as axudas e claro, entre que che piden moitos papeles que che é difícil de conseguir, acabas de chegar de volta ao país ca cantidad de cousas que tens que facer e iso que en vez de axudala, pois eran moitas trabas e ainda así, a día de hoxe, solicitouno, xa fai máis dun mes, non sabe se lle van a dar, se non lle van a dar, ou sea, é como a incertidumbre. E digo, é que se non che dan a ti, no teu caso, que é moi claro, pois a túa experiencia vaise repercutir outra xente que queira retornar. Especialmente así, de familias con nenos pequenos, que é o que necesitamos en Galicia, creo. Moitas gracias. Pois a verdade non coñezo o detalle exactamente das ordes, pero sí que non me extraña de que de repente se tope cun
cunha barreira de burocracia, non? Porque eu creo que aquí hai un funcionamento das administracións moi complexo, que tamén ten unha intencionalidade política, porque así o que faz é retraer a moitas persoas para que esas axudas non cheguen, non? E estas tamén, en certa maneira, limitando o investimento público. En todo caso, eu tomo nota e tamén vamos a ver un pouco polo detalle esas axudas e ver se se pode presentar algunha iniciativa para pedir que as cousas sexan máis fáciles, non? E que de repente ir á administración non sexa unha carreira de obstáculos no que acabas tan exhausta que decides tirar a toalla e non pedir esas axudas, non? Porque é evidente que eso pasa e que tamén ten unha intencionalidade política. O que máis lle chamou a atención é que había uns plazos de aquí a aquí podes solicitar e a partir de outubro acabouse. E se volve en novembro. O sea, Eso pasa moito. Eso ten algún motivo ou porque aquí normalmente no país no que estamos, a cando solicitas as axudas, esas están abertas hasta que che fagan falta, o sea, hasta que non haxa outra nova plan, pero non hai un plazo de unha fecha límite para poder solicitalas. Eso pasa moito en ordes de axudas que saca a Xunta, é bastante habitual aquí. De feito, por exemplo, unha cuestión que tuvemos que cambiar unha lei, imagínate, por as axudas que hai para vítimas de violencia machista, que tamén pasaba iso. O sea, si che daban, o sea, tú podías solicitalas uns meses, as mulleres que estaban fora desos meses quedaban fora das axudas. E tuvemos que estar peleando para que se cambiara para que se cambiara a legislación e permitiran telas abertas todo o ano. Pero é un problema de, parte de, creo que dunha administración que funciona como se, xa non digo no século XX, digo no século XIX, e onde a digitalización desde aí tampouco chegou, nin unha concepción máis democrática da administración no que as persoas administradas non se sintan, que van aí a pelearse en vez de a que as axuden para poder obter os seus dereitos. É un problema tamén de concepción a veces das cousas. Hai poucos hai un informe europeo que decía que era unha das administracións con menor transparencia polo menos do ámbito así occidental, non? Porque é complicadísimo, ademais, hai moitas veces, nós agora estamos con todo o debate, xa sabedes, do tema dos eólicos, non? E ali pola túa zona, pola Costa da Morte, están querendo poñer muiños en todas partes. E dámonos conta, cando falamos coa xente nas vilas, e cando imos ali a ter reunións, que non hai acceso á información, que non teñen posibilidades de saber o que vai pasar, de como son as expropiacións, e iso pasa coa lingua, non? Eu felicito a Troula realmente porque teña esa asociación de familiares, de nenos que falen en galego que promovan a cultura galega aí, porque esa é outra das problemáticas. Cando voltas da diáspora, e eu que voltei da diáspora, non permanentemente, pero sí indo e vindo, e tes fillos, te metes nunha inmersión, de repente miña filla, por exemplo, que falaba galego en Bruselas, ao chegar a Vigo, é que é como se pasases a outra realidade, e vos pasará a Olga Baxán e vos pasará a moita outra xente, non? É unha realidade na que os mecanismos tamén para poder exercelo son difíciles, non? No día a día, porque te apareces en moitos lugares e pareces un bicho raro falando un galego, non? E iso non pode ser. En galego na Galiza sempre, e se estás aí, pois falarás gaélico en Irlanda e falarás inglés no Reino Unido, e é algo respetable, non? E para nós é moi chocante, non? Tamén cando vives en outras culturas, como vos pase a vos, ou como tamén me pasou a min, moitas veces o retorno, e hai un libro moi interesante que é o impacto do retorno, tamén psicolóxico, non? En como funcionan as cousas, ás veces, e como non, e te queres o teu país, e amas o teu país, e queres que o teu país se transforme e sexa moderno, non? Pero que ese propio goberno do teu país está impedindo que poida selo por decisión gubernamental, non? E iso é o que nós tratamos tamén sempre de denunciar. Miña parella é de Vigo, o sea que eu entre Fisterra e Vigo quédome un pouco máis con Vigo, verdade, Inma? Polo clima, máis que nada.
e si nos chocou de que os meus rapaces ou falaban inglés ou galego e nadie máis falaba en galego en Vigo. Nadie máis. O sea, os meus rapaces dicían, pero de verdad que estamos en Galicia, porque isto, pois entón xa falaban en inglés, porque ali o idioma que se falaba en Vigo non era o galego. A pesar de que eu lle dicía que isto que nos falamos aquí en Londres, neste grupo que estamos formando, isto vai servir que cando voltedes a Galicia, pois entendades cos nenos cando vaiades a xogar ali os xogos. E dixo, no, porque aquí non falan, non falan, aquí hablan. Pois imos xa ca última pregunta da tarde para Raúl, que leva agardando un anaco. Raúl, cando queiras. Bueno, boas noites a todos e a todas. Eu non pensaba intervir hoxe porque eu estou na Galicia, estou en Coruña, pero bueno, este é un tema que me interesa moitísimo por motivos familiares e por motivos dun dos temas que se falou hoxe da fuga de talentos, ¿no? Entonces viña a escoitar, pero bueno, ao final me pode máis estar calado falar, ¿no? E quería falar sobre dos temas. Primeiro sobre o tema da conectividade. A conectividade é competencia do Estado, ¿no? E entonces fixan nos baremos, que son do 90% para este ano, 95% do ano que ven, con respecto á poboación. Pero claro, en Galicia temos unha cousa que é dispersión, ¿no? Aquí temos tantas entidades de poboación como o resto do Estado xunto. Entón, se ti aplicas este baremo ao territorio de Galicia, resulta que hai moitísimos lugares do noso territorio que non teñen conectividade e, polo tanto, non poden acceder a esas axudas para que esa conectividade xa exista en realidade, ¿no? Entonces, como sempre, eu traballo na Federación de Municipios, ¿no? E estamos ahora con un convenio para voz, o digo porque vou a dar un dato que sea rechamante. Hai 93 concellos que non teñen cobertura de voz no rural. 93 concellos que declararon máis de 1000 lugares nos que non había cobertura, dos que van a actuar sobre 500. 500 entidades de poboación en Galicia que non teñen aínda a día de hoxe voz. Entonces, falales claro, do tema de datos, que bueno, entonces é un tema sobre o que hai que actuar, tamén sobre no rural e en outros aspectos, como un rural inteligente necesitamos, pero que para eso necesitamos conectividade, non? E iso é un tema no que temos que traballar moito, pero moito, porque é un dos motivos que poden facer que a xente volva a Galicia, non? E por outro lado, o que dicía que me preocupaba moito é a fuga de talento, non? Claro, en todos os foros, estou en algúns foros nos que sempre sale este tema e eu meto o tema sempre na conversación porque temos unha xeración que se perdeu, xa. Vai a ser moi difícil que volva, non? Entón, o que temos que intentar é, bueno, se algún pode volver, ben, pero o que temos que intentar é que non sigan índose para fora os novos titulados que salgan, porque efectivamente é unha pérdida de un investimento que estamos facendo en coñecemento da xente, non? Que logo perdemos, non? Entón, eu quixera, non sei que vos parece, pero quixera que alguén falar ao respecto, eu cifraría en 3 puntos, que son os salarios, que non se poden comparar aquí, a valoración profesional, ¿no? Que temos aquí, ao mellor, pues, vas a pedir un aumento de sueldo e que se non estás contento, mira, aí te se aporta, ¿no? E eu, polo que sei, no Reino Unido non se traballa así, ¿no? A xente se lle valora, se lle dá un certo para que eles podan seguir adiante con ilusión en ese traballo, ¿no? Se sintan valorados na empresa, se sube o soldo sin ter que pedilo. E por outro lado, o campo profesional. Aquí, como hai moi pouca investimento en I+D+I, pois non hai un campo profesional ilusionante para esa xente que está fora con coñecemento, sobre todo en novas tecnoloxías, en inteligencia artificial e en outras cousas. Entonces, hai que aproveitar que eses fondos europeos hai un 25% que van a ir dedicados á transición digital, incluso un 30% na pegada do carbono, pero, bueno, eso con mobilidade sostible e outras novas tecnoloxías pode atraer moita xente a Galicia da que está fora, non?
Y entonces Vale. perdón, son os 3 puntos que eu penso e que habría que aproveitar de algún xeito. Hai que intentar que eses fondos que a ver se veñen para Galicia, se falaba de 140.000 millóns, non sei se 12.000, 13.000 poderían ir para Galicia e van ir eses porcentaxes e que se pudieran aproveitar, facer forza para que se pudieran aproveitar para que era esa ilusión, a xente que está fora e que poda vir ilusionada a traballar en eses novos proxectos, ¿no?, de coñecemento. Y nada más, gracias. Y perdón por intervenir estando aquí en Galicia, porque a palabra teníais que ter vos. Non se encendido nada. Bueno, a Raúl non temos que contestar porque non nos fixo ninguna pregunta. Creo que está moi ben a súa reflexión, que tampouco, vamos, que é fantástico que haxa tamén desde Galiza xente interesada neste tipo de encontros e que participe. E eu, vamos, sí que estou convencida de que temos que facer un proceso. Teño aquí unha invitada, que temos que facer aquí unha aposta moi importante porque podamos enfrentar os retos que temos como país, porque si algo nos sabemos, e desde logo é unha convicción íntima que teño, que un país con tanta riqueza, con tanta capacidade, con tanto potencial, o que non tiñamos era que estar facendo que a xente emigrara, sino que tiñamos que ser unha terra de recepción de migrantes, non? E que tiveramos e que fóramos un país de acollida, porque creo que teríamos capacidade para poder facelo e que desde logo traballaremos para que esa Galiza, pois esa Galiza na que podades voltar, non? E aí pois estaremos con ansia. E nada, perdoade, pero é que teñamos aquí un problema de conciliación en esta hora. Resumousenos, non só temos a Uxía, sino tamén que temos a Icía, non? Nada, e moitísimas grazas a todos polo encontro. Para mí foi super gratificante poder conversar, falar, escoitarnos e nada, o dito ao principio que queda pendente esa visita en vivo e en directo cando a COVID nos permita a todos e todas poder volver a non a bella normalidade, sino a polo menos ter un momento de relación máis normal e recuperar unha parte desta vida que nos están roubando nestos últimos meses. Ana Miranda, algo que engadir para rematar? Bueno, un saudiño moi grande a toda a xente que nos estivo vendo, ao BNG de Gran Bretaña e de Irlanda, todas as persoas que estades con interés tamén seguindo o BNG, e que saibades que aquí estamos precisamente para o que se precise en todos os eidos institucionais, en todas as demandas que queirades transmitir e a nivel que vai a pasar tamén despois do Brexit, despois do domingo, despois do acordo ou desacordo. Nós non somos Boris Johnson, nós non somos Feijóo, nós somos Ana Pontón e o BNG e todas as compañeras e compañeros que unimos e, polo tanto, temos tamén unha diferencia de talante e unha cercanía e unha preocupación polo país. Pois moi ben, deixámolo con esa reflexión. Moitísimas grazas a todas e a todos por participar hoxe. Convidámosvos a participar nos vindeiros actos que organicemos, a sumarvos ao proxecto do BNG aquí nas Illas, e a Ana Pontón e a Ana Miranda, foi un placer contar hoxe con vos. Temos moita sorte, non creo que pase moi a miúdo isto de que políticas galegas veñan a reunirse así, non, ca xente que estamos fora. E nada, as preguntas que quedaron no tinteiro, por favor, trasladádenoslas porque llas faremos chegar. Ata a próxima.